Un total de 10 veciños de diferentes zonas do concello beneficiaránse a partir de hoxe do programa Xantar na Casa da Consellería de Política Social. A titular deste departamento, Fabiola García, xunto co alcalde da localidade Luís Soujo, asinaban o convenio que permitirá a posta en marcha deste novo servizo. Na súa intervención, a conselleira destacou o esforzo por parte da Xunta de Galicia para que este programa chegue a todos os maiores, especialmente a aqueles que viven sós. Ademais de achegarlles unha dieta equilibrada e de calidade, permite levar a cabo tamén unha labor de vixilancia, posto que os maiores manteñen un contacto regular coas persoas que lle achegan as comidas. A comidiña lista para os nosos maiores feita na súa que levada á súa propia casa, comida lista todos os días da semana, os 7 días da semana, incluídos domingos e incluídos tamén festivos. Este é un servicio moi demandado polas persoas maiores. Cando lle preguntamos a un maior onde quere estar, onde quere vivir, a maioría dos nosos maiores nos din que eles queren quedar na súa propia casa. E por isto é un bo servicio, este servicio de xantar na casa leva a comida lista, pero unha comida que ten uns bons valores nutricionais e ten todos os complementos alimenticios que necesitan os nosos maiores todos os días da semana. O rexedor sonense destacou tamén a importancia desta iniciativa e o feito de que uns 10 veciños do municipio se poidan beneficiar dela. Un convenio moi importante para nós, para cubrir aquelas necesidades dos nosos maiores, persoas de máis de 60 anos ou incluso familias desestruturadas. É un servicio que queremos dar, creo que é moi acertado por parte da Consellería, porque aquela xente que ten necesidades van a estar cobertas. Nós neste momento creo que temos 7 usuarios xa que llevamos a chegar con este menú, ademais un menú feito un poquinho ás súas necesidades. Por todos son sumas así a un programa que dá cobertura a unhas 1.500 persoas e que integra xa a 175 municipios en toda Galicia.